Este ano, pois, vamos a facer seis rutas: o domingo 20 de marzo de Paradela, en 14 km, domingo 3 de abril en Codeseda, 12 km, domingo 17 de abril, Ximonde, 14 km, e o domingo 15 de maio en Cereixo, 14 km. E a novedade este ano, que, bueno, foi aquí idea de Toni, pois metemos o que se chama as pequerrutas, que serían o sábado 23 de abril, Paradela, 8 km, e sábado 7 de maio, Monte Cabalar, 8 km. E, bueno, xa lo comentará el, pero, bueno, a idea é que, pois, os rapaces, pois, poidan facer tamén unhas pequenas rutas e conseguir que, bueno, pois, que a familia, pois toda a familia se desplace e vaya a ruta. A información e inscripción é senderruta03@gmail.com ou 629 57 72 46. O custo é 2 euros para as rutas dos maiores. Bueno, como todos os anos, poñemos algo simbólico, realmente é para obligalos un pouco a ir. A ver, a xente que poña 2 euros, bueno, se está mal tempo, pois non vai a ir ainda perdendo os 2 euros, pero, bueno, é unha forma de que a xente, pois, bueno, se anota, pois intente facer a ruta. O horario de saída, bueno, será ás 10, o punto indicará o Toni aos que estén anotados, e as pequerrutas sairán ás 4 da tarde e será sin coste. Eso por un lado, e por outro lado, bueno, pois, o ano pasado fixemos o que é o Camiño Francés e, bueno, desde o Concello, pois, colaboramos con Senderruta, con Toni, e, bueno, e tuvo bastante boa acollida, e entonces este ano, pois, vamos a facer o que é o Camiño Portugués. Bueno, van ser unha, dúas, tres, catro, cinco, seis etapas. Empezará o domingo 10 de abril en Tui e acabará o domingo 12 de xuño, bueno, en Santiago, por suposto. E, bueno, habrá coche de apoio, avituallamiento e cubrirás tamén a Compostelana. Bueno, habrá seguro individual de accidentes en cada etapa e un librillo cas etapas e o autobús que saldrá desde a estrada e levaráos ao punto de inicio e na recollida, pero, bueno, explícavos Toni un poquiño máis como vai ser, sobre todo o que é o tema do Camiño Portugués. Ok, buenos días. O Camiño Portugués, tal e como di Ismael Pena, pois o ano pasado tuvemos moi boa acollida co Camiño Francés, entón este ano imos a repetir, pero facendo outro dos camiños, digamos, importantes, non?, dentro do que son os camiños de Santiago. O Camiño Portugués empeza en Tui, remata en Santiago y lo que vamos a hacer, pues, son seis etapas. La única variación que hay con el kilometraje, con las etapas definidas por los caminos de Santiago, es la penúltima etapa, que en vez de terminar en Padrón, vamos a terminar na Esclavitude. Vale? ¿Por qué? Para aumentar un poquito esa etapa y disminuir la última, para poder llegar a Santiago y allí poder estar un rato todos juntos. ¿Vale? Es el único cambio. Creo que es importante comentar lo del coche de apoyo. Nosotros iremos en autobús, el autobús nos dejará en el punto de inicio de cada etapa y después nos recogerá al finalizar. ¿Vale? Nosotros llevamos un coche de apoyo, una, para estar completamente atentos a todos los participantes, y para hacer uno o dos avituallamientos, depende de las etapas. Si hay una etapa de 24 kilómetros, pues haremos dos pequeños avituallamientos para que la gente no tenga que cargar ni con el agua ni con la fruta y nosotros la colocamos. ¿Vale? Un seguro individual de accidentes, que me parece importante para este tipo de actividades, porque, como sabéis, el Camino de Santiago tiene mucho asfalto, ¿vale? Tanto el francés como el portugués, pues, tienen bastante asfalto y siempre es bueno, pues, tener una cobertura. No, aquí non pongo coste, non falamos do coste destas. Vale. Hai que modificar, ah, bueno, sí, No, está aí, pero non. Sí, el coste va a ser de 60 euros por persona. A Bueno, seis, con todo esto, a seis etapas. A seis etapas. Se alguén quere facer unha etapa individual. Sí, el año pasado lo hicimos y alguna gente acudió a alguna etapa en concreto, ¿vale? Pues no sabremos ahora mismo el coste que podemos poner, pero siempre dependerá un poco. El año pasado sí que había siete, ocho plazas disponibles en el autobús y, bueno, este año esperemos llenar el autobús, Cubrir as entonces sí no habría posibilidad, a no ser que alguno que compre o O que opte por el bono de las seis etapas que no venga a una etapa en concreto y entonces sí se podría disponer de esa plaza, ¿vale? Y del camino, pues nada más. De la ruta del Concello, pues va a ser como se están haciendo estos últimos años. La única diferencia, pues esas dos pequeñas rutas que vamos a hacer para que toda la familia pueda acudir, ¿vale? Bien niños, bien gente mayor o gente que a lo mejor no se atreve, pues, a hacer una etapa de 14 kilómetros o una ruta de 14 kilómetros y pueda optar y ver, pues, estas más cortas de 8.